este que é o día de Rosalía de Castro, que hai 175 anos que do seu nacemento comeceu. Os quilómetros que percorremos dende aquela mostranos un mundo por descubrir, que está diante de nós, un mundo no que imos sempre cara adiante, como di el, incansablemente sobre os pasos, porque fuxir é moi de homes, é un mundo de sexo, de desexo, de amor, de dependencia, de desamor, de frustración, de compromiso político e emocional, de posesión, de ternura, de miserias e da dureza da vida. Albert de Momán, en xeral, e os seus quilómetros deberíamos lelos cos 5 sentidos, con inocencia, sensibilidade, coraxe e quizáis tamén algo de carraxe, cos dedos delicados e cos puños pechados, ergueitos e ameazantes, porque nunca falta na súa poesía un espazo para a beleza e para a loita, e non abandona, malia que quixera poder abandonar a miña postura, firme, cando menos diso, si estou certo, e marchar das mans que din da U, a facción perdedora. E ás veces está perdido, incapaz de separarse do seu traballo, vivindo a súa propia perestroika, perdidos na posmodernidade, e tan só coa verticalidade dos meus versos son quen de definir a esquerda deste país. Lemos os quilómetros cos ollos, pero tamén co olfacto, co gusto, co oído e co ventre, con todo o corpo, e non só coas partes altas, privilexiadas, os ollos e a mente. Tamén o lemos dende a polpa, cos ollos moi pechados e a boca moi aberta, porque dende aí, dende a polpa, Coidamos escribiu moitos dos seus versos. Consegue multiplicar as nosas perspectivas, ábrenos as orellas, afínanos o ollo, edúcanos o sabor, resensibiliza o noso tacto, danos tempo, mentres percorremos as súas letras e os seus quilómetros, e confórmanos, así, un novo carácter.